As xestións realizadas pola Asociación de Patrimonio Galego e a xenerosidade do propietario, que prefire permanecer no anonimato, permitiron recuperar para o Inventario Municipal de Bens de Rianxo este cadro, obra de Manuel Rodríguez Castelao, curmán do ilustre escritor. É un cadro simbólicamente moi importante, forma parte, de alguma maneira, dese núcleo importantísimo de cultura que se deu en Rianxo entre 1900 e 1930. É un cadro pintado por Manuel Rodríguez Castelao, un dos alcumados Insua, primo curmán de Castelao, e tristemente finado ou asasinado no Boueva no ano 1937. Formaba parte dunha xeración que en Rianxo contribuiu a difundir a cultura, era mestre, e de alguma maneira con este acto de traer para Rianxo pois nos sirve para poñer en valor todo ese período e tamén a súa contribución cultural ao concello, non? Xunto cun poema manuscrito de Manuel Antonio e un debuxo orixinal de Castelao, conformará unha pequena mostra que poderá visitarse próximamente no Salón de Plenos do Concello. A idea é expoñelo no espazo máis noble que é o Salón de Plenos de Rianxo, conformando un pequeno núcleo museístico no que formará parte este cadro, e máis tamén unha doazón tamén do estudoso e investigador local Xesús Santos, dun manuscrito de Manuel Antonio, do seu puño e letra, un poema, que tamén se expoñería aquí, e máis tamén un debuxo orixinal de Castelao, tamén froito de outra doazón. Con eses elementos, Manuel Antonio, Castelao, un dos Insua, pois teríamos eses tres elementos aquí expostos e contribuiría a dar realce tamén a este Salón de Plenos. Mais aló da calidade artística da obra, que forma parte dunha exposición conxunta desenvolvida na Coruña en 1923, o alcalde destacou o valor simbólico da obra, que se atopa en moi bo estado de conservación. O título, Dúas paisaxes de Rianxo, fai pensar na existencia dun cadro complementario do que polo momento se descoñece o paradoiro.